Estamos de novo aquí en Controversia e, bueno, para os que acabades de chegar, hoxe o tema é un pouco un ritmo musical. Temos varias vertentes, pero, bueno, ao fin e ao cabo, en vez de ser algo controvertido, temos a unidade, pois, da música. Hoxe temos un programa, digamos, tranquilo. Bueno, estamos a última parte falando da música, a cultura e como estamos, bueno, pues neste 2016, como está a historia, o mercado, un pouco esa parte. Algo no que vamos a entrar ahora, pero tamén é importante falar unha parte nestes cambios todos culturales e demais. Gustaríame saber na parte, pois, de concertos, sobre todo, bueno, que nos digas tamén dende a túa parte, xa como músico que ahora estás a retomar toda esa parte, pero tamén, pois, bueno, dende a Sala Berlín, que esti en Ourense, como notas, por exemplo, estes cambios todos, ou non hai cambios, como notas? Sí, se notan, notase moito. Volvemos ao mismo, todo o tempo parece que parece un bucle, o conto dos abuelo Cebolleta, pero é que, en realidad, un pouco é así. Está todo tan devaluado, os rapaces, a xente, non vou poñer edad, pero nova, tirando a nova, a moi nova, non ten inquietud, non ten esa escola de escoitar as cousas. Entonces, por ese mesmo motivo que non lle dan aprecio á música, moitas veces faz concertos que dices, me cago en la mal, pero para que me manda a mí meterme aquí. Si lles dá, si lle importa un pito, ojo, cuidado, non. Si tú fas un evento e a entrada é gratis, entonces vamos. Pero si costa 3 euros, 3, hai que pagar. Miau. No, me voy a hacer el botellón, que por ese dinero me lo paso mejor. Y la música la escucho en el móvil, porque es que además luego le importa un pijo la calidad. Claro. É horrible, ese sonido... É que eu vexos por a calle co teléfono... En vez de ir falando, ademais do que falábamos antes tamén. Pero escoitando música, co teléfono, bueno, música. Ese sonido así a lata. Disfrutan igual, se supón. Simplemente é como un batiburrillo que lles acompaña e non lle dan absolutamente ningún valor máis. Non sei canta xente hoxe, por exemplo, se gasta os cartos en comprar un equipo de música decente. Penso que non. Ollo, por outro lado, tamén me parece que nos estudios cada vez as producións son máis de plástico, entonces xa están, pero creo que eso xa é a propósito, están acordes ao que a xente escoita. Como a xente escoita de MP3 para baixo, todo calidad ceros e unos, e encima moi apretaditos. Que carallos vai gastar un pastizal en facer unha grabación competente? Despois é outra cousa, é que cualquier neno de 10 anos parece extraño que o móvil non leve música gratis. O sea, o móvil ten que ir con música gratis, senón non é un móvil. É evidente, entón, a que está acostumbrado? A cantinela dese sonido de música que xa ten acostumbrado, como está acostumbrado co móvil leve música gratis, pois está acostumbrado a escutar ese tipo de música desa maneira. Entón, non valen os esforzos de estudios de grabación, que te metas nun estudio, que pagues unhas horas de estudio, o tempo que che leve gravar unhas cancións, para que teña un sonido como Dios manda. Primeiro, porque xa non che vai salir como Dios manda, porque xa non, o que tú dicías, equipos de música, olvídate. E despois, os veteranos, seguidores de Deep Purple, que chegan aos 50 anos, que xa lle gusta Julio Iglesias. Pero tú, vai aos conciertos, vai a xente que che gustaba, que ainda siguen funcionando, vai no saber, pero que xa non, vai nos que eu vou. E métome nos garitos e me poñen música que a min, tanto de agora como a de antes, ten unha afinidade a min. E métome, no, ya se van a comer comida nitrogenada, que lle meten nitrógeno e xa está, 200 euros se van ali a flipar. No, que hai para todos, quero dicir, que hai para todos. Cando foi a época de a música de toda a tua vida, onde fuches unha persona distinta gracias a escutar esa música, absolutamente distinta, fuche conformando a personalidade, non a base esencial da tua forma de ser. Son 4 ou 5 cosas, pero o resto, as aristas foron curvadas pola música, polo entorno onde te movía esa música, porque tú vas a escutar salsa e tes un ambiente moito máis distinto que se te gusta o ambiente do rock ou do jazz. Conoces a personas distintas, tes un sentido de humor distinto con respecto a eso.
e iso orixina o que é música. Pero penso que tanto no que falas ti como no que di Franco, que todo ao final confluye, porque, bueno, creo que estamos no mesmo barco, eu sempre vi unha doble vertiente na hora de escoitar a música, e que agora cada vez se vai agravando máis, que un pouco a vertiente do que se chama a música clásica ou conservatorio, que nin Dios escoita música, por exemplo. É unha cousa que nunca entendín, quero dicir, eu fixen o superior de clásico, de piano clásico, e despois seguín estudiando clásico, e despois, sí, bueno, cando xa pasas todo ese filtro... Pero que tú non representas a todos. No, pero quero dicir... No, pero estou falando de que aí... Perdón, non me deixaches acabar. Estou dicindo que unha vez que te topas con esa xente que pasou un montón de filtros e que sí parece ser que nos interesa de verdad tamén a música clásica, topaste con xente que sí que aí escoita música, pero a realidade de todo eso no camiño é que fuches conocendo a xente que estaba no conservatorio, pois, pero que escoitaban música de outro tipo menos clásica, e así acabaron deixando con razón, porque o conservatorio xa día a palabra, pero o problema é que aí nesa vertiente tampouco os profesores sabemos inculcar que se estás nese ámbito debería de gustarche, ou polo menos debería estar nun ambiente na que escoites ese tipo de música, porque senón é imposible, xa que antes dixemos que a música é un linguaxe universal, é imposible que ti podas pronunciar inglés se non escoitas inglés, que estamos no mesmo problema de sempre, coa gramática. Entón, se ti vas ao conservatorio simplemente a dar gramática e ti non tes, digamos, unha escoita de eso, é imposible que ti saques partido a unha partitura. Vale, pero eu non teño que... Vamos a ver. Entón, pero que polo menos na outra vertiente sempre, porque diste, ou os que lle gustaba o rock, ou os que lle gustaban os Beatles, porque era un pouco máis blando, abandonaron porque teñen anos. No, pero quero che dir que polo menos eso te identificabaste cunha forma de vestir, cunha forma de ser, cunha pandilla, entón a vertiente ao final foi sempre moitísimo máis auténtica, a vertiente do moderno e da calle que a vertiente do conservatorio, porque aí nin os profesores escoitan música. Pero tú para escoitar a música, tú tes un traballo a marxen e gustache a música e gastas os teus cartos nesa música ou a que queiras comprar, pero non tens que estudiar nada, porque non te vas a dedicar profesionalmente eso, non tens que estudiar música clásica. A min gusta a música clásica, pero con 37 anos empezou a gustar. Evidentemente ao principio ni prestaba atención, non é que sea un melómano, pero que me gusta a música clásica e disfruto de discos de música clásica. É dicir, pero a partir dos 37 anos, é dicir, o placer de escoitar música, que tú falabas de que o mellor era tampouco é tan relevante, é unha maravilla. É unha maravilla. É unha maravilla. E transmitirlle aos demais que non lle gusta tanto. O placer, que creo que se debe escutar en solitario a música. Sempre pensei, en solitario, teu viño, o que sea, ao lado, escuitando e tal. Non para disfrutar desa amalgama de acordes, de arpexios e de sonidos escondidos, sabes? Iso é unha maravilla. Despois en grupo prestas máis ou menos atención, pero penso eso, pero que tampouco é como se fora, a música creo que é unha das musas, unha das sensibilidades máis fermosas que creo para mí, e é algo o máis maravilloso que lle poda pasar a cualquier persona, que se aficione a música, a escoitar cualquier cousa, desde tangos hasta o que lle dé a gana, hasta música xaponesa. Claro que sí, eso é moi importante. Non estou sendo peyorativo, é dicir, é moi sanadora de feito. Iso máis bonito que é. Claro, a música sempre a tendrás ao lado. Nunca te vai engañar, a música sempre foi un lazo de unión para todo o mundo, hasta no momentos máis difíciles, non? Bueno, o único, ainda que é unha linguaxe universal, que iso non cabe dúda, despois, quer dicir, o que a nós, eso vai en culturas, por a idiosincrasia de cada persoa, de cada ciudad, de cada país, pois non é, a mellor a nós sonarnos rarísimo, pois a música hindú, e un hindú sonarlle rarísimo a música flamenca, vamos, quero dicir, xa cada vez, pois xa, quero dicir, agora xa todo está máis integrado, non hai distancias, digamos. Home, a mí, Ravi Shankar nunca puden con él, o sea, tiruliro, no. Quero dicir que o que un lle sona moi ben, o outro lle sona disonante, non? Quero dicir que é un linguaxe universal, pero como todas as linguaxes, pois hai diferencia, non? Como a todo, evidentemente, cada un non tira para o lado, gusta ou non, é universal, é como toda a cultura, claro que falamos antes, como a fotografía, a pintura, digo, como arte, falábamos,
é todo universal e demais, pero claro, a ti gusta un estilo, a ti outro e demais, non ten nada que ver nese lado, non é... Un emigrante que cando iba a un centro galego e ele estaba en México e tal, que escutaban a gaita e que, claro, por a morriña e tal, o mío escoitaba a gaita o japonés e chora, pero chora a escoitar a gaita. Non para que chora. Eles tamén tocan. Eles tocan tamén. Se escoita cantar xunta. A máis outra cosa, que a mí non me deixa falar, estou caladiño todo o rato, a ver se meto baila. Vale, por favor, Emilio, queremos te escoitar. Que pasou? Bueno, a ver, o que falamos dos concertos, bueno, pénsome que, bueno, é difícil, o que incluso programar, pois que teño unha sala, pero bueno, para os que temos que dar un concerto, pois sempre, sobre todo hoxe en día, porque cando xa tes un campo moi labrado, que tes un público fiel que te sigue, pois sempre costa, pero claro, nos tempos nos que corremos hoxe en día, que é máis difícil todavía chegar a xente, non? Ainda que estemos medios de internet, pois claro, cando programas é triste oír o que dice Franco, que sí, pero como hai que pagar, eu teño oído moitas veces, imagínate, incluso na tua terra que faz un concerto, mesmo moita xente non vai porque hai que pagar, non? E digo, claro, pero non saben o riesgo que supón para un músico que non move gran cantidad de público levar unha banda, por exemplo, se queres facelo nun sitio profesional, porque vamos a ver, para facelo para os amigos eu non o fago, entonces, cando tratas de levar unha banda tens que pagar, como se deben fazer as cousas nun xinto legal, pois todo iso leva uns gastos, alquilar un sonido, tal. Claro, a xente non se para a pensar neso, a xente vai vir un concerto e pensa que todo está ali. Como a mesma sala, pero non todo está ali, entón sabemos o duro e o difícil que é eso. Claro, hoxe en día vimos unha cultura que era todo moito de gratis, non? De anos bollantes, nos que ao mellor moitos pasamos in plena ingloria, pero non nos aproveitamos deso, porque por moitas razóns, non? Pero que iso fai algo que pagaremos. Franco, sí. Ao fío deso, se me permites, penso que isto tamén, non sei, penso eu, non sei se irán por aí os tiros ou non, que a xente agora tamén colleu como a contra, é como unha revolta, non unha revolta, hai a xente que por dejadez pasa de todo, pero moita outra é como un pouco anti-sistema, por decirlo de alguma maneira. Que pasa? A música tradicionalmente estuvo en mans de xente que non lle gusta a música. Aqueles que estaban ali arriba, que manejaban todo, os das oficinas, importáballe un huevo o todo o que tiñan contratado, pero unha merda. Sí, era puro negocio. Puro negocio. Entonces, eso todo creou tamén como un rechazo hacia eso. Eso tamén pode influir negativamente, hoxe. Nada, xente que hai que lle ten. Por de gratis, pois que toquen na calle. É un pouco, quizá unha vertiente así, algo contestante. Meten un DJ famoso e tal, e enche un sitio e costa a entrada que coste, música enlatada, porque sabe cambiar as cancións, montarlle unhas por riba de outras, non lle quito valor, pero non ten nada que ver un DJ con músico. Nese terreno non entro. Pois, non sei. Porque é todo, a veces, eu non quero ir de listo por la vida, porque a xente vai escoitar e ver nomes. Claro. Hai unha película que en esta Leonardo DiCaprio. Vai ao cine, que o mellor te levas unha sorpresa e a película é boa. Es que ir a moitas. Para ver un bo concerto hai que ir a moitos. Para ver un bon partido de fútbol hai que ir a moitos. Pero quere que lle veñan aquí o Real Madrid. Non ven o Real Madrid. Olvídate, aquí non veñen. Aquí non veñen, entón vai ver esos grupos que che poñen, que podes sorprenderte, pero como aficionado a algo, se non eres, moi ben. Non ven o Real Madrid, pero sabes que? Pero ven un tributo ao Real Madrid. Claro. Por que hai ese auge de bandas tributo? Tamén é algo que ni me vai ni me ven, pero bueno, non é algo que me entusiasme especialmente, sinceramente. Pero bueno, nos programamos bandas tributo casi mínimo unha cada mes. E a xente vai resolver. É o que distí. Queren ver, escoitar, cantar aquilo que están hasta as narices de oír sempre. Pero non dá unha oportunidade isto é claro, a que te sorprenda, como te sorprende unha canción nun garito, que tributo a Rolling Stones. Coño, como me sigas cancións vamos ali, tomamos unhas copas e cantamos. Entón a xente, eso é un pouco triste tamén. Bueno, pero eso sobrevive co outro. Por supuesto, claro. Vale, quero dicir que hai tributos sobrevive. O problema é que que grupo é? É unha cousa de corpo. Que grupo é? Fulanito de tal. Non conozco, non conozco. Vai.
O máximo que pode dicir que fai? Pois fai blues. Non me gusta o blues. Vale. Claro. Pero outro, e esa é a situación. E despois que teñen moitas cousas nas súas casas. Tes unha habitación onde teñen que chamar os pais para poder entrar. Iso falo da xente que son novas xeneracións. Donde tes un sonido surround con 85 pulgadas del televisor curvo, donde tes o móvil, donde tes a tablet, donde tes a música, tes todo. Non salgo da casa. Non salgo da casa. Desa habitación que é miña. Se tuveras nunha situación que tens que compartir a habitación con 3 irmáns máis, unha mesa de noche e un armario, salías, porque te vas mellor na casa fora que na casa. Entón movías. Posiblemente demasiado todo cómodo e demasiado todo feito, pero non saben o que se perden cando hai unha actuación de directo. Se é mala, podes dicirlo, vaya merda, voume, adiós. Se é boa, vou conseguir a música dese grupo. Se é algo regular, estás cos amigos ou amigas ou tal, pero refírome de todas as edades, onde compartes un momento con iso. Porque falan, a música de moitos anos, pero que faz tú con 80 anos seguindo o Real Madrid dun sitio para outro? Claro. O fútbol, vas dun lado para outro. A Jerez, detrás das motos. Que me encanta, estou falando disso, pero encántame todo iso. A Jerez, detrás das motos. A Alonso, a Australia. E despois xa cambian. Claro, despois... Pero o Rolling non pode ser. Non, o Rolling vai porque xa non te se dá. Aí está. Ou ese estilo de música, É unha noticia. Te viro nun garito vendo un concerto. Sí, claro. Normal. De rock, non digo, sí, claro. Normal, onde me vas ver? E como vedes? Iso é a situación. O que pasa é que, bueno, a xente fai o que quere e o que lle dá gana. Pero que sí, que a nivel de cultura, eu creo que xa en xeral, teatro non van, exposicións non van. Se acaso gratis, o que decíades tamén antes. Ten que ser un nome, ten que ser que salga... Ou gratis, ou polo menos depende... Bueno, gratis cando dan tomate gratis, van a comerlo sin que lle falla daño. Mira que lle fan daño, tomate, e van a comer, como é gratis, o camión, ahora van, que che fai daño, que non eres alérgico, home. Que non che gusta. Claro, eres alérgico, coño. Para un pouco. Bueno, pois sí, son as cousas, pero é unha pena, porque é algo moi, sempre o direi, é algo moi hermoso. Música é algo placentero. A música é capaz de levantarte pola mañá, escoitar o directo de Motorhead a todo volumen e sales á rúa e te dicen, hola Charlie, hola de qué? Mira como te pon a música, ata te pode relaxar absolutamente. Como se foras unha folla de... As mansas fieras, non? Sí. Podes xogar... Home, nas discotecas cambian a veces as músicas cando hai unha pelea ou hai tal, e poñen música baladas e tal, e relaxarse. É dicir, teno todo. Pois iso, que che dura máis que un coche. Porque eu teño discos, levo 5 coches e ese disco sigo escutando agora. O sea, barata, é regalada. Claro, con máis moscas, pero máis cris. Vale, tamén é certo, esa liturgia eu ainda na túa tienda comprei algúns discos e sigo comprando, que de feito tamén quería comentar desto. Penso que o formato digital o formato digital acaba co formato físico. Por exemplo, eu penso que o CD medio plazo desaparece, desaparece completamente. Sí, claro. Penso que vai quedar a descarga e o vinilo. Sí, o vinilo para aquil que quere telo, porque, bueno, isto fume por... Pero eso requiere unha pasión moito maior. Claro, sí. Porque tens que ter un equipo, non ten que ser unha virgallada, pero ter un equipo para poder escutar. O último que comprei foi Antronte, un de dentro. Vinilo doble, pesado e tal, non sei, o último que comprei. Sí, pero claro, tens que ter o equipo normal, o que tens o equipo, escutar. Requiere, isto é moi fácil, porque te facilita todo, porque te hace mejor persona, es decir, te hace hasta inteligente. Buscas unha palabra e quedas ben. Mistagogo, e vas por aí por la vida diciendo Mistagogo. Que ben quedas. Hostia, tú eres un intelectual, tú eres una joya, me sorprendes.
Mira, hasta o pouco inglés que sei, que me pouco, de traducir as letras das carátulas de toda a vida, desde pequeno. Claro, non hai ningún diccionario, ir buscando. Pero aquilo era unha liturgia cojonuda. Ostras, xa, tamén, despois Chiquiti xa non tiña esa tienda, despois tiña o Flores, e nós xa sabíamos cando chegaba, non sabíamos cando viña o viaxante con tal disco, sabíamos o día que chegaba o disco a tienda, e xa, o disco, joder, levamos o disco, chegabas a casa, poñano, é unha liturgia, mirábalo, volvíalo a mirar, leías todo de arriba abaixo, os agradecimientos, o outro, todo, volta, pum, pegabas eso que sabías. Sí, todo. Todo, como decías ti, sabías todo o que viña, creo que... Los solos, tarareabas los solos. 3 segundos, estabas en inglés y tenías puta idea porque aprendías de memoria. Por a radio, creo. Por a radio, sí, era de outra maneira, porque tamén, home, ahora siguen facendo en algunhas emisoras, algunhas, bueno... Hai que sempre houve máis ou menos radio fórmula. Sí, pero hai algunha que ainda che vai poñendo a canción dicindo que é máis, pero hai algunhas que xa non, é todo máis moderno, xa só poñen cancións e xa non che din quen é. Antes non, é o mismo que decías, non, dos cassettes que tiñas, dabaslle pa diante ou estabas preparado para gravar. Ese tamén era importante, play rec. Pero sobrevivía a industria tamén con eso. Sobrevivía, claro, a industria sobrevivía. A ver si teño suerte, non fala o locutor. Sí, por favor. Home, eu recordo de poñer o despertador en que tiña que ir á clase, non sei se vos acordades do programa, era as noites, podía ser Flor de Pasión de Juan de Pablos, botaba no televisión. Sí, Radio 3. Porque era as 4, non sei se despois pasou as 4 da tarde. Repitían, creo. Con radio cassette destos de tele que dar as dos, que clavabas e ten un chivo, che salía para arriba a cinta disparado e tal. E levantas, despois volvías a deitar e o siguiente día ibas ao colegio, cara. E mira tú que bueno, poñerte a madrugar, porque che daba para eso. Porque che daba traballo. Evidentemente, claro. Tamén é certo que si cae todo isto de un golpe de tensión e que nos quedamos sin luces sin nada, durante anos volveríamos outra vez ao mismo. Volveríamos a oír a guitarra e a porrear. Que negativo eres, É que sei, a veces é que, ojalá, a veces penso, digo, pois ojalá, porque vendo moitas radios como funcionan, que van a emitir só a música cada vez máis, xa non pensando nos 40, nestas grandes, pero xa inculcan para que os grupos haxa cada vez menos guitarras, haxa menos baterías, é así, porque les entrevistas de grupo dicindo España é un país de guitarras todavía. É que isto sería moito máis dos 5 minutos que levamos, moito máis, pero é que agora está todo feito por ordenador dende Madrid, por exemplo, sea programación, e estás escoitando o mismo tema do mismo grupo, do mismo LP ás 11:30 da mañá. Eu vou ao gimnasio e ás 11:30 da mañá puñan a U2, o mismo tema. Xa non tiña nin reloxo, xa sabía que eran ás 11:30 da mañá. Porque ten un ardón, entón non hai pasión, porque tú vas cos discos, a emisora ten a súa discoteca, programas ou tes, pero podes cambiar porque estás máis animado ou menos. Entón, acabouse, o sea, eso acabouse, e foron acostumbrados xeracións novas, que veñen acostumbrados a eso. Por eso que dicía eu, é que o móvil ten que levar a música gratis. Claro, un neno de 10 anos é o que ve e é o que... Pero nunca tendrá, sabes, unha emisora de radio que de repente que che descubra cousas, que fagas como tú ou que estés pendiente. Non, vamos escoitar a radio. Ese programa que che puña... Eso acabouse. O sea, eso está todo, o sea... Claro, estamos intentando resucitar o morto. E entón vendrán algunha generación que por despecho anterior, en vez de levar os pantalóns por baixo do cu, ora por debaixo dos brazos. Vai en contra da generación. Sí, funcionamos así. Pelo corto, pelo largo. A generación, pelo corto. A siguiente cresta. A siguiente... Non te olvides do tupé, e despois xa... Claro, do tupé. Bueno, aí xa lle queda a orella. Isto xa non é o que era. Non é o que era. Ten que quedar moito engrudo para que se le coloque. Eu recordo que salía mareado. A loquillo, Estabas tanta gomina, colocado, ibas pouco le colocado. Aquilo era maravilloso. E claro, tiña la que botar de leche para que non me fixera grumo, non? Pero que boa experiencia. Gábache todo na cara. Bueno, estamos rematando o tempo, así que non queda para moito, quedan moitas cuestións, pero
Como decías ti, Xavi, vai quedar para outra. Sí. Pero unha así como para cada un. Se non forades músicos, a que vos dedicaríades? Bueno, tú xa vimos que tes aí unha salida pois por a sala, pero retomas a música. Sí. Non sei se xa é que me fago vello, é unha cousa de nostalgia, ou non, sempre me gustou. Nunca parei. Sempre estuve vivín fora de aquí, sempre me busquei a vida para estar tocando sempre. A verdade que sempre estuve tocando. Con grupetes, ahora aquí, ahora lá, pues en Barcelona, sempre en petit comité, pero sempre estuven. E bueno, e agora que veñen aquí nos xuntamos outra vez os de antes, a pandilla por aí tal, por que non? Por que non? Non sei, hai un pouco de nostalgia, un pouco bastante, e tamén, bueno, como en seu día penso que cando empezábamos a funcionar un pouco como grupo foi cando se apagou. Entón, por lo menos, vamos a dar un final máis digno. Claro, sí. Un cambio, non? Sí. Emilio. Pois eu a verdad que, por dicir calquera profesión, podía ser moitas cousas, ao mellor, non sei se bo ou malo, pero bueno, gustame estar en contacto ca naturaleza, eso sí, desde sempre. Pero, se non tuviera que ser músico, a verdad que prefiro non nacer, digo a verdad, digo sinceramente. Sí, prefiro non... A música é... Cando é a vida, pois non podes pensar outra cousa, eu creo. Eu? Dígote, veña. Eu, corrupto. Ese é o que máis me mola, ser corrupto. Ese é unha maravilla. Valencia é igual, corrupto, todo o mundo. Corromperme hasta que non poda máis. Non sei. Non político, non, en general. Non o sei. Digoche a única afición que conservo desde que era neno, de practicalo, de seguir entusiasmándome, gustándome facelo. Con máquinas, evidentemente, e a veces vou a algún torneo, é o xadrez. Posiblemente, o mellor, empecé de neno, por circunstancia da vida tuve que deixar, pero xa tiña un nivel un pouco tal de continuidade, non sei onde chegaría. Pero ese é algo que non perdo tempo, cando estou, son a veces moitas horas, por relax, e non me perder o tempo. Pero corrupto si ao mesmo tempo que tamén. Eso significa algo que me mola. Alfonso. Pois mira, eu xa nunca o plantexei, pero sí que algo que tuvera para descargar a miña hiperactividade, porque eu non paro quieto, quero dicir, eu teño que facer, si quero... Corrupto, digo eu corrupto, ves conmigo. Si quero ser productivo, de alguna maneira teño que facer 30 cousas ao día. Si non, eu canto menos teño que facer, menos fago. E todas, eu penso que van todas aí, pois, un pouco dentro do que o arte, o mundo do espectáculo, apasioname, por exemplo, o mundo do circo. É unha cousa que desde pequeno me chama moito a atención e ainda vou hoxe como se fora un neno pequeno, levo os nenos e estou eu ali máis contento que eles, e solo ver a carpa traime tantos recordos de cando era pequeno. Entón, despois, mira, ao mellor nesa faceta tamén me desenvolvería ben. Gustaríame moito o tema dos monólogos, pero non teño unha, a parte nota, se o que me conoce, eu cando collo o micrófono nos concertos, é como que ao estar tocando non me vexo co micro, entonces sei que ao mellor esa parte, esa faceta non a podría asumir, porque como que cambio o timbre de voz, me imagino que todo é práctica, esa xente está moi preparada, aparte, quero dicir que normalmente son actores, non solamente se dedican a contar un chiste e tal, que por aí tamén me interesaría, pero que non me veía tan capaz, pero bueno, tamén eu tive en pánico escénico e ainda o conservo, e despois vou no superando, quero dicir, vaste mentalizando, entonces, pero bueno, por esa, despois non me vexo en ninguna cousa máis, a verdad. Bueno, de corrupto si sacamos. Claro, saquei un proyecto, unha constructora como facer que teño aí teño información privilexiada onde van facer unha autovía e xa o banco para facer unha constructora e facer unha cementeira e facer teño chai unha finca que non vale para nada. Eu tamén artista, algunha parte, eu sería música, mira. Música? Vale. Eu sería ao revés. Teño un proxecto de facer aí un auditorio de sí. Pois nada, aí xa estamos, xa quedamos todos emplazados. Eso ten que molar moito, ten que molar moito. Firmar 80 millóns de euros, firmar aí. E 25 para ti. Pois darvos as gracias aos 4 por esta super charla, a verdad que sí. Moitas gracias, un placer. E a vos. Gracias a todos.